Bueno, boa tarde, Iago. Que análisis fas do partido de hoxe? Bueno, un partido no que tiñamos moitas ilusións e moitas ganas de sumar de tres outra vez, que non pudo ser, creo que por ocasións non foi, aínda que creo que non estuvemos como a min me gustaría. Creo que por momentos demasiado longos, aínda que salimos con dous puntas, a intención e a idea era xerar, bueno, con Unzueta sobre todo e con Gallar, eses xogadores en pasillos interiores para despois a partir de aí poder correr o espacio. Por momentos sí que o fixemos, pero bueno, independentemente deso, creo que temos ao longo do partido cinco ocasións moi claras para marcar. Non somos quen e ao final, pois mira, nun erro defensivo que non é propio deste momento de temporada, pois o Arenas nos empata e nos quedamos solo con un punto. Bueno, 3-1 contra o porteiro, ali faltou pausa, digamos que hubo presión, faltou confianza, técnica de remate. Pois non o sei, ao final eu creo que podemos dicir que faltou todo nese sentido, porque creo que estuvemos, nada máis empezar, esa de Nico, a de Jorge, despois nos vamos ca sensación de que metemos a máis difícil, quizáis, non? Que o gol é ese tiro cruzado de Unzueta con catro xogadores por detrás do balón. Bueno, creo que na segunda parte tamén, esta última de Lago, remate de cabeza de Nico, creo que bueno, que noutros partidos seguramente xerando menos marcamos máis, e hoxe tendo máis ocasións claras que o rival, pois nos vamos solo con un punto. Hola, hola, buenas tardes, Iago. Como el otro día, que decía la misma pregunta a ti, el Lugo en los 90 minutos, o la mayoría de los 90 minutos, no se ha encontrado cómodo, porque se veía que sí que generaba, pero en el campo no se le veía cómodo. ¿Tú qué te parece? Sí, que estás de acuerdo, estoy de acuerdo, tienes razón. No acabamos de encontrar las ventajas que queríamos encontrar. Esta semana sabíamos que el Arenas es un equipo que, por el perfil de jugadores que tiene, intenta combinar. Queríamos ser un equipo, bueno, por momentos que nos tocase defender, bajar un poquito más la línea, un bloque un poco más medio, robar y a partir de ahí transitar hacia adelante. Y la realidad es que cuando robábamos no jugábamos hacia adelante, sino que jugábamos en horizontal o hacia atrás. Creo que de haber hecho eso generaríamos mucho, mucho más y después con balón es un equipo que acumulaba mucha gente por dentro, sus extremos muy cerrados, y nuestra intención era encontrar la última línea, pues como fue en el gol, encontrando a Jorge por fuera o a Iago López por fuera para a partir de ahí encontrar situaciones de centro o de pase atrás. Y bueno, los chispazos en los momentos de partido que hicimos eso, creo que generamos esas situaciones, pero la realidad es que no tengo la sensación de que el partido haya ido 100% por donde nosotros queríamos. Y se ha perdido una oportunidad excelente de meternos, porque con la victoria hoy nos meteríamos cuarto y ahora estamos novenos. Se ha perdido una excelente oportunidad de meternos arriba. Sí, así es, una vez más. Y una vez más me duele tener esta sensación y sobre todo porque ahora sí que ya las fechas van pasando, sí que ya no hay margen. Cada vez va quedando menos y hay que sacar los puntos. Teníamos en rojo este partido en el calendario, queríamos volver otra vez a sumar de tres por dar ese paso adelante, por recuperar esos puntos que perdimos la semana pasada y bueno, también lo veníamos adelantando, anticipando. Veníamos de ese Tourmalet, parecía que salíamos reforzados y así fue, y la pena es que y la realidad es que ahora entra nuestro verdadero Tourmalet, porque creo que tenemos que tener muchísima más ambición, tenemos que tener muchísima más capacidad de, sobre todo, ya no te digo fuera, pero sobre todo en casa, de engancharnos a los partidos, de buscar más la portería rival. Hoy, evidentemente, hemos hecho ocasiones suficientes para seguramente llevarnos los tres puntos, pero aún así creo que hay que tener más recursos, que hay que tener más fútbol, que hay que dar ese paso adelante para Para de verdad estar donde queremos estar, porque si queremos pelear por un playoff, eso se consigue a base de fútbol y se consigue a base de dar el 200% a nivel individual y colectivo, y es una pena que hoy se nos hayan escapado estos dos puntos. Hola. Como profesional e como adestrador, entendes que prevalezca a opinión de dúas persoas que están mirando nun monitor, poñendo a man diante con sol, que os postos non casi nada, contra un asistente que está perfectamente colocado en línea, que está adestrado para eso e que ve a xugada a prácticamente 4 metros? Entonces, que esa decisión se pode tomar? Non, e ademais o que tampouco entendo é que sobre todo nos dous últimos partidos, tanto o día do Castilla, porque o terceiro foi igual, ao final son goles que caen como un jarro de auga fría, no sentido de que o linier levanta o banderín, supón que o ve perfectamente, ao final van ao monitor e cando ves a imaxen eles justifican que hai un pé que é o que marca esa línea. Bueno, non sei, despois hai un agarrón a Santi na área que cando ves no monitor, igual que hai 3 semanas en Tenerife, a Iago López, hai un choque entre dous xogadores e hai un contacto no pé, e hoxe hai un agarrón e contacto no pé tamén, e non son capaces de cambiar bueno, pois a toma de decisión. Non o sei, desde logo que nos está, sobre todo nestes dous últimos partidos, o terceiro gol de Castilla e o de hoxe, creo que nos mata no partido, porque creo que estábamos ben nesa primeira parte e ao final, pois, dunha xogada aillada na que, insisto, o error é noso, pero se meten no partido e nos cambia completamente a dinámica.